estimados conveciños e conveciñas, de novo chegou o Nadal. Chegou o Nadal e estamos ao remate dun ano diferente, un ano no que rematou a pandemia, pero vivimos unha crise derivada dunha guerra e tamén da post-pandemia. Debemos todos e todas carregar o hombro para que esta situación mellore. Para iso, contamos e contades coa axuda do Goberno de Barbadás. É un momento tamén de apostar polo comercio local, o comercio de proximidade. É unha aposta de valor por Barbadás, apostar por ese comercio, o comercio de proximidade. Tamén é un momento de disfrutar do que son as actividades pensadas polo Concello para nenos, nenas, mozos e mozas e tamén para adultos. Por suposto, quero destacar os Reis Magos, o Papá Noel e unha novidade absolutamente diferente, que é a pista de xeo que está na cancha da Solaina, aquí na Valenzá. Non me queda moito máis que dicir, simplemente desexarvos a todos e todas Bo Nadal e Feliz Ano Novo!